Desde cando existe o dereito ambiental? Pois podemos decir que o dereito ambiental, cronolóxicamente falando, é un bebé. E como pasa cos bebés, é unha póla do dereito que permite ir aprendendo con ela e ir modulando a forma de protexer o medio ambiente mediante normas gracias precisamente a esa novidade. Pode parecer sorprendente dicir que o dereito ambiental é moi novo cronolóxicamente falando, e iso é porque seguramente somos conscientes que desde hai miles de anos pois había normas que se dirixían a protexer cousas que hoxe consideramos ambiente, por exemplo, a calidade das augas. Ninguén se lle escapa que desde os romanos existían normas para protexer que as augas non produciran pestes nas persoas, ou que na Idade Media tamén había normas dirixidas a protexer o medio ambiente. Non obstante, cal é a diferencia e por que decimos que o dereito ambiental naceu hai moi pouco, hai apenas 50, 60 anos? Pois que esas normas que existiron ao longo da historia, ao longo dos séculos, eran normas que buscaban fundamentalmente protexer a saúde das persoas, que buscaban que non se produciran transmisións de enfermidades, pestes, etcétera, ou que non houbera escaseza de determinados recursos que eran necesarios para a vida humana. A diferencia, o clic, o cambio, prodúcese no momento en que a sociedade toma conciencia de que o propio medio ambiente ten que ser protegido por si mesmo, non exclusivamente para protexer as persoas, senón porque o medio ambiente é un ben que é escaso, que se esgota, que hai sucesos de contaminación moi graves que provocan que a sociedade se poña en perigo ou que a propia persistencia e continuidade do planeta siga adiante. E ese momento é o momento onde decimos que empeza a haber normas ambientais. Empeza a haber normas ambientais porque o dereito para existir como tal precisa que haxa conflitos sociais, problemas técnicos, problemas económicos aos que darlle solución e buscarlle unha solución precisamente pacífica, ordenada, encauzada, evidentemente que responda a intereses e ás veces intereses mayoritarios ou que podemos considerar que non son digamos, os que nos defenderíamos nun suceso concreto, pero en todo caso ten que darse ese problema inicial, detectar a sociedade que hai algo que non funciona e intentar poñerlle remedio mediante canles que sexan pacíficas e ordenadas. A violencia de xénero, os desafiuzamentos, a inteligencia artificial, os organismos modificados xenéticamente son exemplos que nos poden facer ver como abordamos desde o dereito problemas sociais, técnicos, no momento en que estes empezan a ser algo, digamos, moi presente na vida social. Pois co medio ambiente pasou algo exactamente igual. Que pasou? Pois pasaron, e vou vos dar varios fitos. No ano 61, unha autora, Rachel Carson, escribiu un libro que se chamaba Silent Spring, que se coloca así como o libro que fixo, digamos, un toque de atención sobre os problemas ambientais que provocaba nas sociedades industrializadas, porque tamén estamos falando do nacemento nas sociedades industrializadas, que colocaba ese punto de inicio. Ao mesmo tempo, neses anos, nacen as dúas principais organizacións ecoloxistas mundiais. No ano tamén 61 nace WWF e no ano 71 Greenpeace. No ano 72, o Cumio de Estocolmo, convocado pola ONU, é o primeiro evento mundial donde os estadistas de todo o mundo dan unha resposta a esa inquedanza social que se tiña producido na década anterior. Como consecuencia dun forte crecimento económico, empeza a haber problemas ambientais moi grandes e empeza a haber sinais de esgotamentos de recursos, sen ir máis lonxe. A crise do petróleo é no ano 73. Entón, todo ese cumio de cousas, concienciación desde o ámbito teórico, que o libro de Rachel Carson, Concienciación Social nas asociacións ecoloxistas, fan moverse aos políticos. E empeza a haber normas ambientais na maior parte dos países industrializados. Estados Unidos ten as primeiras normas ambientais no ano 69, 70, 71, e en Europa, a Comunidade Económica Europea, que hasta ese momento nunca actuará nese terreo, empeza a facer as súas primeiras normas ambientais, moi fragmentarias, moi pouco, digamos, trabadas entre sí, pero tamén a finais dos anos 60, a principios dos anos 70. En España,
naquel momento totalmente aillada ca ditadura. Non obstante, tamén se pode falar de que temos unha lei de calidade do ar do ano 72. É dicir, que máis ou menos hai un nacemento acompasado máis potente nos países máis industrializados, máis tardío nos que van, digamos, por detrás neses procesos de industrialización, de resposta do dereito ás inquedanzas sociais. Galicia non é allea a esa concienciación social que despois fai de detonante da abordaxe xurídica. De feito, se miramos un pouco datos semellantes aos que acabamos de decir, a DEGA, que é a principal organización ecoloxista por trayectoria histórica en Galicia, nace entre o ano 74 e o ano 76. A marcha de Xove contra a nuclear, que acabou non implantándose en Galicia, é do ano 77, e a loita contra a vertedura de residuos na foxa atlántica do barco Xurelo é do ano 81. Dicir que aproximadamente con unha certa decalaxe temporal, pero os tempos son nos países máis industrializados, máis avanzados, aproximadamente podemos dicir que o dereito ambiental, as normas para protexer o medio ambiente nacen a finais dos anos 60 e principios dos anos 70. Igual que os bebés non traen libro de instruccións e van evolucionando, o dereito ambiental tamén foi evolucionando. E podemos explicar algúns signos desa evolución e como tamén nos sirve aos xuristas como un laboratorio para ensayar técnicas que non se utilizaban previamente ou fórmulas de protexer ao dereito que son novidosas. A Constitución Española aprobase no ano 78. É unha das primeiras constitucións occidentais que inclúe o dereito ao ambiente como un dereito dos cidadáns. Precisamente é unha das primeiras, xunto coa portuguesa, que un par de anos anterior, precisamente porque se aproba a Constitución no momento onde empeza a haber unha certa efervescencia no mundo xurídico cos problemas ambientais. As outras constitucións europeas de despois da Segunda Guerra Mundial fan reformas a partir deses anos para introducir o dereito ao medio ambiente nas súas constitucións, pero fanas posteriormente. Entón, aí temos simbólicamente, como se pode ver, como o mundo do dereito digamos, atopa un problema social ou incorpora aos seus textos constitucionais e a partir de aí se empezan a aprobar outras normas que son desenvolvemento dos textos constitucionais. En Europa, non é hasta o ano 86, coa Acta Única Europea, é dicir, un tratado no que a Unión Europea un pouco nace como tal, onde aparecen as competencias ambientais e o dereito ao medio ambiente como unha competencia da Unión Europea. Entón, vemos como nos textos principais que hoxendía rexen o noso ordenamento xurídico, o Tratado de Funcionamento da Unión Europea hoxendía, pero que é unha derivada desa Acta Única Europea, e a Constitución tamén é neses primeiros anos, neses últimos anos dos 70, nos primeiros anos dos 80, cando se constitucionaliza o dereito ao medio ambiente. Pero tamén, precisamente por esa, digamos, ese estado aínda infantil, constitucionalízase pois dun modo que podíamos entender que non é completo. O dereito ao medio ambiente non aparece no texto da Constitución como un dereito fundamental, é simplemente un principio rector da política económica e social, e iso significa que non ten pois o nivel de protección que teñen os dereitos fundamentais. Pero tamén iso evoluciona co tempo. Vamos falar dunha muller, de Gregoria López Ostra, unha intrépida valenciana que vivía ao lado dunha foxa de augas residuais, dunha estación depuradora de augas residuais en Valencia, que lle facía a súa vida imposible na casa polos cheiros e as emanacións que facía esa estación de augas residuais. Gregoria López Ostra intentou que se protexera o seu dereito a un medio ambiente adecuado, dicindo que esas emanacións da depuradora entraban na súa vivenda e impedían a súa intimidade e a súa inviolabilidade de domicilio, que está protexida como un dereito fundamental na Constitución. Non lle deron razón nin na Audiencia Provincial en Valencia, ou en Murcia, perdón, nin tampouco no Tribunal Supremo, nin sequera o Tribunal Constitucional tuvo unha mínima, digamos, vontade de integrar eso como un dereito fundamental. Ela seguiu adiante. Foi o Tribunal de Dereitos Humanos e conseguiu que o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos xa hai uns anos condenara ao Estado español recoñecendo que a invasión no seu domicilio deses cheiros, deses emanacións, era unha violación do seu dereito fundamental a inviolabilidade do domicilio e a vida familiar íntima. Bueno, pois aí temos un exemplo de como ese dereito ao medio ambiente
que está na Constitución evoluciona co paso do tempo e hoxe en día está plenamente asumido na xurisprudencia que os ruidos intolerables dentro das vivendas son unha violación dun dereito fundamental por conexión do medio ambiente coa inviolabilidade do domicilio e a vida familiar. Entón, esa evolución que vamos vendo aí da interpretación do dereito ao medio ambiente na Constitución tamén o vemos nas normas ambientais. Técnicas que hoxe nos poden parecer moi comuns noutros ámbitos do dereito foran previamente ensayadas e usado o dereito ambiental como un laboratorio. Hoxe en día falamos da transparencia. Pois ben, o acceso á documentación pública que teñen de calquera poder público por parte dos cidadáns como un dereito de transparencia, é algo que se ensaiou primeiro no ámbito do medio ambiente. Desde o ano 90 hai unha directiva europea que permite o acceso a calquera documento público que teña unha información relevante desde a perspectiva ambiental. O ensaio de mecanismos preventivos da avaliación de riscos, como é a avaliación ambiental, ensaiouse por primeira vez no ámbito do medio ambiente e despois o estendemos a outros sectores. E iso foi desde o ano 85 tamén cunha directiva europea. Entón, o dereito do medio ambiente, precisamente por esa novidade, está aínda en panos, está aínda nacendo, ten moitos defectos, podemos pensar que hai moitos ámbitos que non están suficientemente protegidos e que fai falta un cambio de paradigma social e xurídico, pero ao mesmo tempo é un cambio de experimentación que permite ensaiar técnicas que no ámbito do dereito son novidosas porque precisamente é un ámbito aínda en construción. E ese é o bebé que temos entre mans, o dereito ambiental, que nos pode axudar a protexer o medio ambiente, pero tamén as persoas.